Sou María e vou vos apresentar as borboletas. A borboleta é un insecto lepidóptero que, despois de ter superado o estado de larva, presenta un par de as. As as están cubertas de escamas microscópicas. Ten un par de as, 6 patas e unha espirotrompa. O seu colorido das as débese a fenómenos físicos. Desplázase voando, utilizando as súas as. Aliméntase e conecta das flores, utilizando a espirotrompa, que é a que vedes aquí. As borboletas se reproducen cando son adultas. A hembra e o macho unen sus abdomes cola con cola e se aparean mirando en direcciones opostas. As borboletas viven en case todos os sitios. Abundan nas zonas onde hai moita vegetación, principalmente nas zonas tropicales. En España hai moitos parques naturais de borboletas. Aquí podedes ver o Parque Natural de Gran Canaria. Aquí está a entrada, que se llama Palitos, el parque. Aquí podedes ver unhas borboletas comendo, hai unha zona onde están donde viven. Elexín as borboletas porque de niña sempre me gustaron e seguen gustándome moito, porque hace uns anos xa fixeron traballo sobre elas. Saquei toda a información de Wikipedia.